Nacionalista galego quere facer pública unha iniciativa respecto do futuro da cidade da cultura, singularmente no referente aos dous edificios que están aínda sen rematar, que do noso punto de vista debían de paralizarse definitivamente. Estamos no ano 2012, máis dunha década despois de que se iniciara o complexo do Gallás, un ano despois de que se abrira parcialmente, e todo certifica que este é un proxecto fracasado e ademais certifica o acerto da posición expresada polo BNG xa no ano 1997 e posteriormente ratificada no 99. Hai que lembrar que foi o Bloque Nacionalista Galego a única formación política crítica e que cuestionou esta iniciativa, unha crítica que a aquela altura se fundamentaba en que estábamos ante un proxecto faraónico cun elevadísimo custo para as arcas públicas, porque isto iba a supoñer que se iban a absorber moitos fondos da cultura galega, moitos fondos que tiñan que ir destinados ao patrimonio, ao apoio ás nosas industrias culturais, aos nosos creadores e creadoras, á difusión do libro e das diferentes vertentes culturais. Criticábamos tamén aquela altura a ausencia de proxecto cultural e tamén que ao final a cidade da cultura o único que iba a facer era a duplicar infraestructuras xa existentes en Galiza e particularmente na propia cidade de Santiago de Compostela, e o único que iba a facer era competir co existente sin aportar nada novo. Cremos que un ano despois da posta en funcionamento dos dous edificios todo isto se vai certificando. A cidade da cultura non cumpriu ningunha función positiva para a cultura galega, nin tampouco tivo ningún efecto no ámbito turístico. Si vemos os datos do ano 2011, certifican estas dúas cousas e ademais demostran que a cidade da cultura tampouco foi, pois, ningún tipo, non tivo ningún tipo de interese especial para a maioría da poboación galega, nin dos visitantes que poden achegarse ao noso país como turista. De feito, as cifras que ten feito públicas a Xunta de Galiza, que para nós son cifras sen fiabilidade, o que poñen de manifesto é que hai un escaso interese por este edificio. Vemos como os museos da Coruña teñen máis visitantes que o Gallás e tamén comprobamos como as cifras que fai públicas a Xunta de Galiza alónxanse moito dos datos de outras infraestructuras culturais as que a Cidade da Cultura pretendía emular. Se nos referimos, por exemplo, ao Guggenheim, o primeiro ano de apertura, que foi o ano en que máis visitantes tivo, acadou unha cifra de 1,2 millóns de visitantes, e outras infraestructuras culturais como pode ser a Cidade das Artes de Valencia ou museos importantes como Reina Sofía ou o propio Museo del Prado, pois teñen unhas cifras que deixan a Cidade da Cultura en moi mal lugar e que certifican, pois, que é un proxecto que mesmo do punto de vista do atractivo social ou do atractivo turístico carece de interese. Nos o que estamos comprobando é como na práctica o único que se está convertindo a Cidade da Cultura é, pois, nunha tragadeira de fondos públicos e ademais nun contexto como actual de graves recortes. Para o ano 2012, os orzamentos da Fundación da Cidade da Cultura que foron remitidos ao Parlamento de Galiza prevén que van a dispoñer de 17 millóns de euros, 8 dos cales en teoría irían para actividades. E para que comparemos o desproporcionado destas cifras en relación co que se adica a outros ámbitos da nosa cultura, pois, por exemplo, podemos fixarnos en que nesos mesmos orzamentos a Xunta de Galiza só prevé 4,1 millóns de euros para intervencións no patrimonio, é dicir, para todo o que ten a ver coa restauración, coa conservación do noso patrimonio artístico ou cultural, ou que tan só adica 1,5 millóns de euros a comprar libros para o conxunto das bibliotecas. Penso que estes datos falan por si sós e non precisan moita máis explicación a respecto do que significa a Cidade da Cultura á hora de hipotecar os orzamentos neste terreo. Vimos ademais como ao longo destes case 3 anos o Partido Popular foi incapaz de facer nada positivo coa Cidade da Cultura. A única decisión que se ten adoptado foi unha paralización temporal.
que no momento no que se anunciou no Parlamento se decía que non iba a ter ningún custe, pero que logo tiveron que recoñecer que vai a custar pois aproximadamente 500.000 de euros para as arcas públicas e que ademais ao demorar as obras o que fai é encarecer para o futuro a construción destes edificios. Convén lembrar que os dous edificios que están pendentes teñen un coste moi elevado, estamos falando do que se denominaba novas tecnoloxías, que son case 30 millóns de euros, e o Teatro da Música, que supera os 82. Que a estas cantidades tenía que sumárselle o custe dos equipamentos desos edificios, que segundo os informes que se teñen feito públicos e os datos que se teñen feito públicos, superaría amplamente os 40 millóns de euros. E que a estas cantidades teríamos que sumarlle tamén os custes de funcionamento normal e das actividades que se desenvolvan nestos edificios. E este para nós tamén outro elemento central deste debate. Cal é a viabilidade de manter aberto un complexo que ten uns custes de mantemento e de funcionamento moi elevados. Nós tivemos acceso a un informe do ano 2009 da Fundación da Cidade da Cultura que estimaba que unha vez que estiveran abertos todos os edificios, só os custes de funcionamento rondarían os 11 millóns de euros, unha cifra que a nós nos parece a todas luces pois desproporcionada e inmantível e moi difícil de manter no tempo. Por o tanto, a paralización temporal que anunciou o Partido Popular non deixa de ser unha fuxida para evitar dar o debate de fondo. Se nun momento de crise como actual resulta serio e viável continuar alimentando un proxecto que a todas luces fracasou e que ademais está lastrando os fondos públicos que tanto precisa a cultura galega. Fixadevos que hoxe estamos nunha situación en que unha parte moi importante do noso patrimonio pois está deteriorando, que houve unha diminución moi importante dos fondos para a súa conservación e posta en valor. Temos a todas as industrias culturais galegas en crise e esa crise tamén se ve agravada polos profundos pola falta de apoio público que están sufrindo neste momento e mesmo pois comprobamos como hai centros, museos que non poden estar en pleno rendemento por falta de fondos públicos. Por o tanto, desde o BNG o que reclamamos é rigor, transparencia e responsabilidade á Xunta de Galiza. Nós cremos que nun momento como actual pois non parece moi lóxico continuar adiando unha decisión destas características. Cremos, polo tanto, que se debe dar un debate en termos objetivos de transparencia e de rigor. Por iso, pois nos partindo desa posición de que cremos que o lógico sería paralizar definitivamente estos dous edificios, en todo caso estamos dispostos a que este sexa un debate que se dé no Parlamento e que se dé co conxunto da sociedade. Por iso, imos requerir a Xunta de Galiza que lle envíe ao Parlamento un informe onde consten cales son os costes de seguir adiante con este proxecto, cales van a ser os costes de finalización e os costes de funcionamento. E ao mesmo tempo que se avalíe, cal sería o custe da paralización definitiva destos dous edificios para que se poda tomar unha decisión con rigor, con seriedade e con responsabilidade. Por o tanto, esta é a iniciativa que presenta o Bloque Nacionalista Galego, pois coa clara intención de poñerlle sentido común ao que a todas luces se está convertendo pois nun dos maiores disparates da nosa historia recente. Vivimos momentos onde algúns dirixentes políticos presumen de tomar decisións valentes, ¿no? Presumen desa posición e normalmente non actúan en consecuencia, ¿no? En xeral, adoitan tomar decisións valentes exclusivamente para cañear o conxunto dos cidadáns, ¿no? E estamos falando do noso país e estamos falando dun goberno galego, máis do Partido Popular, que impulsa recorte tras recorte, un detrás de outros.
E en esta situación, dende logo, é máis que obsceno non tomar decisións a respecto de este, en fin, gran continente, ¿no?, cultural, chamado Cidade da Cultura, que, como moi ben decía Ana, é un saco sin fondo desde o punto de vista do gasto de cartos públicos, sin que ademais que se saiba, por moito que fan esforzos en ese sentido, aporte como contraprestación a ese, ese investimento de cartos públicos, pois nada cuantificable ou mínimamente cuantificable dende o punto de vista económico, menos aínda cultural, non? Polo tanto, como nós, dende logo, observamos que o goberno galego pois non acaba de tomar ningunha decisión, que está na indefinición permanente sobre este tipo de cuestións, pois nos volvemos a facer unha iniciativa, unha proposta, non? Simplemente recordar que o goberno galego actual, o señor Núñez Feijóo, cando tomou posesión, verdad, como presidente deste goberno, alá por maio do 2009, declarou as obras do Gallás como prioritarias a pesar da crise. A partir dai, é evidente, e Ana fixo referencia a algunhas cuestións, empezaron a dar paus de cego, acabaron inaugurando cun boato absolutamente innecesario a parte das obras, e agora, pois, en unha decisión tamén provisional, pois acaban de decretar esa paralización, efectivamente, sin informar tampouco os cidadáns do custe desa decisión, non? Por lo tanto, para nós, eu creo que é evidente que tempo de decisión e tempo, polo tanto, de con un informe objetivo, con unha avaliación objetiva do que está acontecendo, bueno, tomar a decisión que nós creemos que hoxe máis que evidente parar definitivamente esas obras. Pero bueno, efectivamente, por eso propoñemos tamén que previamente, verdad, se faga un informe serio e riguroso que se poida debatir no Parlamento galego, ¿no?